miña presentación, no que hai xa un intento de silenciar porque é demasiado disidente coas posicións dominantes naquela. Isto é, digamos, a súa visión crítica da situación no ano 17. O camiño faise para unir a Casa do Cacique coa estrada próxima. Estou lendo textualmente o que el puxo na súa ponencia, no seu relatorio. As estradas construense para dar que facer a algúns enxeñeiros, non di a todos, di a algúns. Engordar algúns contratistas e soster o prestixio parlamentario de algúns deputados. Os ferrocarrís que deberán ser feitos polo Estado para a nación son construídos por empresas particulares subvencionadas polo Estado, sendo a cuantía da subvención moitas veces superior ao coste da liña construída. A outra avaliación. O ferrocarril é un negocio de oligarquía financiera que se combina cos intereses caciquís dos concellos e o suborno da clase política